Gracias, moitas gracias. Benvidos a Land Rover, benvidos ao show. Gracias por estar aí. Gracias, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, benvidos, unha noite moi especial. Vamos allá. Vale. Moitas gracias, gracias. Gracias de corazón, moitas gracias, moitas gracias. Queremos moito, se ven a pintar a mona a Land Rover Mariló Montero. Vai ser boa, está Mariló Montero e por circunstancias na vin ainda, non? Na vin Mariló, ainda na vin. E atención, porque a semana que ven estará por primeira vez neste plató pintando a mona un tío que a mí me cae especialmente ben. Cristian Galvez. Non hai foto. Pensei que había foto. Bueno, temos que dar as gracias antes de nada porque estamos no terceiro programa da temporada e no primeiro programa sorprendeunos para que xa no segundo xa flipamos. A semana pasada, gracias ao vosso cariño infinito, este humilde programa, foi o programa máis visto de todas as cadenas. Bueno, vámonos ir encamiñando pouco a pouco, falta un minuto para 10 da noite, pouco a pouco vámonos ir encamiñando hacia o primeiro sketch da noite. Como? Falando de que Galicia está de moda, porque hai moita xente que é xente estranxeira, xente estranxeira, que queren vivir a Galicia porque lles flipa Galicia. Por exemplo, o actor Norman Reedus. Aí o tedes, actor de Walking Dead. Walking Dead, para que non sepa, son muertos vivientes. Xente que parece que está morta, pero colleu unha casa enfrente da Luna, da discoteca. Sí, o tío dixo que Galicia era un magnífico sitio para vivir, que o único problema que teña Galicia eran os gallegos. Isto é culpa, seguramente, de Winnie Paltrow. Winnie Paltrow xa hai ano, no 2018, aí está, recomendaban mercar unha aldea gallega por 149.550 euros, vale? Incluída a Orquesta Panorama, dentro da aldea metían a Panorama, claro. Bueno, e isto... Quero dicir, isto non para aí, porque hai pouco un dos mellores chefs, un dos mellores cociñeiros do mundo, que ten non sei canta estrella Michelin, o chef Ramsay, ese de Cocina en el Infierno, dixo que Galicia sería un destino ideal para ser o seu próximo restaurante, porque además dixo que a mellor carne que vira na súa vida fora a carne galega. Dixo este señor, e hasta Superman veu comprar carne a Galicia, venderonlle becerros de 100 euros a 5.000. Fixeron ben, que cojones. E claro, veu Superman, faltará máis que veña Spiderman. Spiderman se ven a Península Ibérica, sabedes que ten que ver a España, porque Spiderman en Portugal non lle engancha a telaraña no azulejo. Claro, ten que vir para aquí. E a locura sigue, de tal maneira que enteramos este verán de que Julio Iglesias comprou un pazo aí en Ourense por 4 duros. Por 4 duros, aí o tes.
vai vir, dicen que vai vir ou non, ou que lle vai plantar kiwis, bueno, el xa verá. A última, Richard Gere en Oleiros. Cuidado, isto é como se dices Kevin Costner na pastoriza. Kevin Costner. Richard Gere en Oleiros, aí o temos, coa súa señora, coa súa namorada, Alejandra Silva, que quere unha casa en Oleiros. Non quere unha cousa loca, quere unha cousa reducida, saleu en todos os medios de comunicación, que quería unha casa aquí en Oleiros, ata saleu tamén no OK Diario, non? Que conta as cousas un pouco á súa maneira. OK Diario o paraíso comunista, no que Richard Gere ten unha mansión. Faltoulle poñer cabrón, faltoulle cabrón. Que maravilla, Todo o mundo quer vivir a Galicia, eu con unha ganas de marchar. Tengo que falar dunha cousa antes de que se me olvide. A semana pasada, mentras facíamos o programa, a mí me chegou ao móvil uns vídeos que me parecían un pouco raros de meu amigo Miguel Lago. Temos un vídeo de Miguel Lago. Mira o vídeo de Miguel Lago. Mira Miguel Lago. Robert, mira onde estou, teño detrás de min, está toda a xente como tola para arrancar o espectáculo, ni máis ni menos que a Panorama! Aí o tedes, que a Panorama, e dixen eu, estará Miguel Lago en Galicia. Que va? A Panorama actuando en Madrid, pero en pleno centro de Madrid. Según parece, le van arrasando todo o verán por fora de Galicia a Panorama, e queremos felicitala e tamén, de paso, meternos un pouco con... Claro, ahora que non nos escoita Lito da Panorama. Lito, boa noite. Moi boa noite. A ti podíache pasar como lle pasou. Sabes como lle pasou a Lola Flores cando foi a Nueva York a actuar? Que lle pasou? Sabes a anécdota, é buenísima, Lola Flores foi cantar a Nueva York a primeira vez, e claro, foron os críticos a facer a crítica, e houve unha crítica que chamou moita atención que poñía, que podía valer para ti. Atenda a crítica, A Lola Flores, Ni canta ni baila. No se... Espera, ni canta ni baila. No se la pierdan. A verdade que está ben, non sabía a anécdota esa. A última que sabía Lola Flores cando lle pedira dinheiro aos españoles. A ver se chegou a eso tamén. Oye, Lito, eu seguimos en redes este verán. Dame cifras, porque eu vin cousas que igual me tapatan as cifras, pero eu vin cousas, actuacións da Panorama por Castela de 20 e pico mil personas, sí ou non? Sí, por exemplo, o outro día en Fuenlabrada houve 20.000, San Sebastián de los Reyes 30.000, en Milata en Valenza 30.000. A verdade é que algunha festa é terrible, Sobre todo, este ano foi a fiebre na Comunidade de Madrid, non? Chegamos a facer 25 datas. Pero porque isto eu non sei se pasou máis anos así, tan fuerte como este ano. Tan forte como este ano, non. Levamos xa uns aniños, pois, que fora estamos gustando, estamos de moda, pero a verdade é que a febre que se desatou este ano, sobre todo na Comunidade de Madrid, é que na Comunidade de Madrid agora xa van dun lado para outro, xa é o típico. É que aí hai moita libertad aí na Comunidade de Madrid, Hai moita largada. Claro, pois, como non saben bailar nin cantar, pois, ali é máis fácil. Tamén pensei unha cousa, se xa aquí en Galicia cobraba desa 20 e 30 mil euros, ali aos madrileños metes de 50.000 seguro. No. Que pasa que aí xa sabes que hai máis problemas políticos a todo o bueno, sabes? Pero sí, home, hai que cobrar un pouquinho máis que queda máis lexos. Non me entendiche a pregunta. Digo, aí meterlle 50.000 seguro. Que dice o espectáculo? O espectáculo vale, O espectáculo vale máis aínda.
Tú non podes Xa ir sabes que depende da data. Tú non podes ir nunca a la revuelta que non podes dicir cantos cartos ten no banco. Non podes. Por eso non me levan. Tamén é verdad que a Panorama sempre foi espectacular, pero eu dos vídeos que vin este ano, me parece que xa vos pasastes como 4 pueblos, Digo, en serio. Bueno, a verdade é que chegar é difícil, non? Chegar a estar arriba é difícil e manterse moito máis. Entonces hai que ir innovando, apostando e invertindo. Por iso, cando fala o diñeiro do banco, hai que invertir. Esa é gracias tamén á inversión que se fai. Non ter tanto no banco é invertir máis. Oiche, este que estaba Miguel Lago, onde era? Iso era en Moralzarzal. Eso non existe en un flipper, Lito. Como se chama? Como? Moralzarzal. E sabes que es Moralzarzal. É na Serra de Madrid. Ao lado de... Na selva de Madrid. Na serra. Como na selva, joder? Será na serra, como na selva. Na Serra de Madrid, ao lado de Navacerrada. Pois aí foi. A verdade é que foi unha noite increíble con el, é de maravilla, xa che digo, van moitos galegos a vernos por aí, moito. Faise man con bandeiras, como se fora a xogar o Celta ou o Deportivo. Que maravilla. Onde actuades hoxe? Pois hoxe non actuamos, hoxe estou aquí en Vila García, na casa, sabes que vivo entre Vila García e San Senxo, e este fin de semana témolo en Galicia. Mañá estamos en Tomiño, San Salvador de Tebra, vamos estar en Santa Minia en Brión, o domingo, lunes estamos no Porriño, sábado estamos en Asturias. E hoxe non actuades? Non, hoxe non. E onte onde estuveste? Onde tampouco, estuvemos o martes en Lalín. Ostras! Paramos 2 días. Vai 2 días? Ostras! Pois hoxe o combo actuou, hoxe masonte. Non creo, Mira que tamén nos fechas ca nós. Non me digas eso, que levo un disgusto negro. Cantos deste ano, cantas datas fixeste seguidas? Que dixeras tú seguidas? Seguidas nós puxemos a verdade é que fixemos pois como 33 seguidas ou algo así. Poñemos un día obligado de descanso ao mes. E o último día que descansáramos antes de... Claro, fixemos 40 seguidas porque descansamos o 19 de agosto. 40 seguidas? E pois 40 sí, porque pois foi o luns, que me parece que foi o 21, o 22, foi cando descansamos. Non estades preparados para a reforma laboral de Yolanda Díaz, da reducción de jornada, Non reducímolo depois no inverno. A nosa reducción de jornada, xa sabes, isto é como ir embarcado. No verán, como reduzcamos a tempada de verán, entón é mellor cerrar o chiringo. Eu pasame unha cousa que debe ser, digo porque me encanta, que eu fun criado na aldea e me encanta, a min de alguma maneira, non vou dicir que me emociona, pero non sei, sinto algo cando vexo unha orquesta nosa como a Panorama enchendo aí por Valladolid, por todo Madrid, non sei, a min hai algo que me dice, guai, mola, tío, está moi ben e alégrome moito por vos e por nós tamén. É como, non sei, de alguma maneira como a Panorama, como se fora algo tamén de cada un de nós. Home, a verdade é que é das cousas que máis, mira que supres andar fora da casa tantos días, non? Pero a verdade é que nos sentimos orgullosos de ser galegos. Fíjate que sobre todo en Madrid terminamos con música galega, con tanxugueiras e con muñeira de chantada. Que bueno. E ti sabes o emocionante que é poñer a bandeira e que salten todos, para nós é un orgullo, aparte do noso traballo, a nosa forma de vida, é un orgullo. Maravilla. Decir, sempre dixo, viva Galicia, ainda que chova. Decir esa frase que sone tan xugueiras e pois a muller chantada, iso é o mellor que hai na vida. Non hai cartos que o pague. Buscade un oco cando teñades para vir aquí ao Land Rover. Buscade un oco. Quedouse, hostia. Quedou congelado o tipo, Lito. Quedouse.
Lito, No, xa estou. Lito, dicíache que buscado un oco para vir un día ao Land Rover. Sí, está feito, está Se prometido. non chamo o combo, era igual, pero que decir. No, o combo total xa choe, moito que non descanse. Deixo o combo ganarles. No, sí que está feito porque máis todo... Aquí no... Eu... Unha cousa, Lito. Aquí no plató poderíades facer algo, quer decir, cantos sodes en escena? Nós somos 23, pero xa nos arreglaremos por facer aí no... Esos son xa sueldos que Temos. pagas tú, non? Esos 23 que ves. Sí, somos Hai 23 ao mismo tempo a veces? Non, ao mismo tempo non. Pero bueno, podemos ir una... Xa nos arreglaremos. Oye, Ti pues, xa sabes que eu xa ahora en me serio, me faría moita ilusión facer aquí, oye, dentro do que se poida, facer un espectáculo aquí, cando podades, cando vos vexades. Pois claro que se pode facer. Falámoslo. Un bico grande, tío, quero te moito. Ai, o eso, eu a ti un abrazo especial estes días. Orgulloso de ser galegos, orgulloso de que os que andamos por aí por fora, pois que a xente sinta Galicia e sempre sepa o que é Galicia. Un bico grande que sabes que me meto moito contigo, pero que che quero moito e te admiro muchísimo, eres un fenómeno, tío. O mismo che Gracias, digo. tío. Biquiños e saludos a toda a xente. Gracias, Vémonos Lito. no Robert pronto, Te tiene que dar paso ao sketch, non me queda nada. Non me queda nada, xa podo dar paso ao sketch. Que hora é? As 10:15. É que senón eu quero que se vai deitar, joder. Son as 10:15 e se vai estar esperando aí. Tuvo uns días moi difíciles, entón, para que se vai deitar miña nai, vamos a dar un aplauso grande a este señor que llevamos dedicar ao programa. Claro que, gracias. É que senón... Gracias. Que guapo era o tío, Que guapo. Gracias. Moitas gracias. É que senón está miña nai aí esperando e tense que deitar xa. Marchou un tío grande, este é un dos grandes cómicos máis grandes que conocín, que foi meu pai. Máis grande porque facía humor sin querer. Con 14 anos suspendín 5 en octavo de GB, suspendín 5, non por culpa miña, por culpa das malas compañías. Espera, entón, como suspendín 5, dixen eu, teño que facer algo, suspendín 5, teño que facer algo, vou poñer un piercing. Para facer algo, tal. Non? Bien, vale. Entón chegou a casa e digo eu, mamá, vou poñer un piercing. Estaba a miña mãe na cocina, mamá, vou poñer un piercing. Dixo miña mãe, eses temas levos teu pai. Fun a xunta do meu pai, que estaba ali no baño afeitándose, e digo eu, papá, vou poñer un piercing nunha orella. Meu pai acabou ca cuchilla, pousouna e dixo, perdón, que vou poñer un piercing na orella, 14 anos. E dice meu pai todo serio. E digo eu unha cousa, por que non intentamos, os que estamos vivindo nesta casa, evitar andar a hostias uns con outros? Descansa en paz, bueno. Digo, papá, vamos co primeiro sketch da noite, non? Según parece, Richard Gere e a súa señora Alejandra. Alejandra que é? Alejandra Silva. Porque aí non sei, en Estados Unidos poñen os apellidos a veces de un do outro, non? Alejandra Silva e Richard Gere. Por certo, van facer un sketch basado nesto, Si alguén conoce a Alejandra, que viven aí en Oleiros, que ele é de Oleiros, nós queremos que veñan a Land Rover. Ela tamén, pero que decir, no, que veñan os dous. Si alguén, ahora falo en serio, se alguén conoce a Alejandra e tal, oye, que nos pode botar unha man, poñemos un WhatsApp ou algo, porque, ou se ahora mismo Richard está venda gallega e poñemos o WhatsApp, que son de números, na máis, que nos avise, porque nós estamos intentando, pero ainda non sabemos moi ben como chegar a Alejandra, que é galega daqui de Oleiros, pois que se poña en contacto con nós e veñen aquí, e pasan o bárbaro,
Eu inglés sei de sobra. Eu inglés sei de sobra para falar con Alejandra. De sobra. Sobra. Temos teléfono, tes teléfono. Non tedes teléfono. Vale. Mira. Richard. 6666. Aquero. 669-08-009H. No, a ver. Ahora en serio, non nos faría moita ilusión, xa que están por aquí, un orgullo, está a rapaza de Oleiros, e Richard Gere, que fixe esas películas bailando con lobos, e estaría ben que viñeran aquí, pasaríamoslo ben, e... A onde vai ir? Vai ir a lugar? Unha persona máis bella que Galloso? Non pode ir a lugar. Pode ser. Vamos co sketch, vale? Primeiro sketch da noite, visitamos a casa, a suposta casa en Oleiros de Alejandra e Richard Gere. Eva Iglesias! Bolsas, Cando salín do supermercado non pesaban tanto, pero claro, 2 kilómetros despois sí que pesan. Ai, Dios mío, eso que comprei produto de proximidade, pero a casa cada vez está máis lonxe. Vos non axudedes, que xa podo eu. Perdón? Voume deitar un pouco, vale, que estou cansada. Por favor, que non entre ninguén. Eu voume deitar e Richard está plantando cebolo, vale? Paco.